Moi boas tardes, benvidas, benvidos. Estamos na terceira edición, terceira xa do Xacobeo Peregrinos. Queremos darlle a benvida a toda a xente que está aquí connosco, pero tamén a que nos segue a través do streaming. Como nas anteriores edicións, hoxe estamos rodeados de mulleres excepcionais, pero non só iso, estamos nun lugar fascinante, na Colexiata de Santa María de Xunqueira da Envía. Un lugar, de verdade, se non o coñecen, teñen que vir velo. En plena Vía da Prata, ademais. O carón, detrás de nós, o retablo que vai presidir todo o tempo este acto. Estamos falando do único retablo renacentista en Galicia de estilo castelán, de 1536. E aí temos tamén, por suposto, a Virxe de Envía. Bueno, todo aquí excepcional, o órgano da colexiata, o lugar, en fin, irémolo vendo pouco a pouco e tamén eu creo que todo isto vai impregnar a nosa conversa. Saben que o Xacobeo Peregrinas naceu coa filosofía de xuntar mulleres, de coñecer os seus camiños vitais e tamén de coñecer os camiños que nos levan a Compostela. A Vía da Prata foi e é un dos camiños importantes, o camiño que chegou dende o sur, dende Sevilla, dende Mérida. A Vía da Prata, que nun comezo non tiña nada que ver o nome con o metal precioso, que viña dunha palabra musulmá, balata, como eles chamaron aquela vía empedrada, ampla, que levaba ata o norte cristiá. Pero co tempo, efectivamente, por esa vía tamén chegou a Prata, a Prata da América, que atravesaba a través de Sevilla e ata estes lares viña chegando. A vía pola que avanzou Almanzor co seu exército contra Santiago no 996. A vía pola que despois devolveron as campás da Catedral de Compostela que roubara Almanzor cando se puido reconquistar Córdoba. En definitiva, a vida e a vía chea de vida. Falamos de milleiros e milleiros de peregrinos que teñen camiñado ata este lugar e despois continuado ata Compostela. Estamos, por tanto, nun sitio cheo de maxia e cheo de vida que impregnan estas paredes. No Xacobeo Peregrinas queremos poñer en valor a experiencia vital e a experiencia tamén da viaxe a Compostela. As tres protagonistas de hoxe podo asegurarlles que teñen moito que contar das súas viaxes vitais. Despois falaremos con elas. Pero antes, déixeme que lle presenta unha desas protagonistas, pero tamén conversar con outras dúas mulleres que de camiño e de empoderamento saben moito. Están connosco Susana López Abella, secretaria xeral de Igualdade. Hola, Susana. Hola, como estás? Boa tarde. Nava Castro, directora de Turismo de Galicia. Hola, Nava. Hola, boas tardes. E Nerea Barros, actriz e directora. Hola, Nerea. Hola, como estás? Bueno, imos comezar a nosa conversa, porque nos hoxe do que imos facer aquí é falar, sobre todo, non? Susana, cada vez que xuntamos aquí as tres mulleres que sempre veñen, non? O Xacobeo Peregrinas, enseguida nas conversas aparece o carácter emprendedor e o carácter colaborativo das mulleres, non? E son referentes. Necesitamos ter referentes. Durante moitos anos estiveron invisibilizadas as mulleres referentes, non? Que necesidades pensas ti que temos hoxe en día de coñecer historias de mulleres e de ter eses novos referentes? Eu creo que é necesidade toda, non? É importantísimo que coñezamos tanto a sociedade como a nosa mocidade, todas esas grandes mulleres que estiveron, que están e que estarán. Se as nenas e os nenos e a sociedade non coñecen pois estas mulleres que estaban invisibilizadas, pero que afortunadamente se están visibilizando a través de programas como Peregrinas e outros moitos, a mellor maneira para impulsar tamén a moitas nenas e nenos a que exploren novos camiños e crecer en igualdade, que é o mellor que lle pode pasar a unha sociedade, non? É o máis sano que hai. Por lo tanto, penso que as referentes son moi necesarias, aparte de outros referentes que non son tan, digamos, tan bons, non? Pero penso que é moi necesario. Nava, eu estou fascinada co lugar, non? Estar aquí conversando neste sitio tan bonito. Arquitectura románica, gótica, bueno, por todas partes, non? Aquí hai arte. O Camiño da Prata, a día de hoxe, como funciona de dinamizador da economía desta zona?
Bueno, pois, en realidade, a oportunidade que ten o Camiño de Santiago, e neste caso concreto a Vía da Prata, Camiño Mozárabe, pois a capacidade que ten de dinamizar económicamente a zona, porque dende o momento que pasan e transcurren peregrinos polos distintos concellos que atravesan os camiños de Santiago, pois sí que é unha oportunidade. Se nos imaginamos, se nos damos conta de que 2.000 peregrinos chegan á meta de peregrinación a Santiago de Compostela e 22 kilómetros antes esas 2.000 persoas teñen que dormir en un concello pequeniño, por exemplo, como Xunqueira da Ambía, pois sinceramente iso sí que amosa a capacidade que ten de dinamizar a zona, pero ademais diso, pois contar coa propia poboación no entorno daqui de Xunqueira da Ambía, como se pode ver, pois hai de mesóns, cafeterías e zonas onde dormir, non? Casas de turismo rural que permiten ao peregrino, ademais darnos a rede de albergues, lóxicamente, que permite ao peregrino pasar unha noite desfrutando do camiño, pero aparte diso, a través do camiño que se pode observar e o que se pode apreciar, pois é esta riqueza patrimonial, arquitectónica, única, singular, e despois a experiencia dun encontro. Acabamos de facer unha asociación dende Andalucía, a Comunidade Autónoma de Andalucía, a Comunidade Autónoma de Extremadura, Castela e León máis Galicia, pois para seguir dinamizando este camino tan riquísimo como é a Vía da Prata, Camiño Mozárabe, e que ademais que o queremos especializar, está na nosa zona, en Galicia, está sinalizado tamén para facer o camiño a cabalo, para eses peregrinos, xa que decimos que poden facelo en bicicleta, a pé e a cabalo, pois en esta vía pois o que fixemos foi elixila para ser ese vínculo do sur con Galicia, pois para que veñan a cabalo, pero de todas as maneiras tamén a bicicleta pois estamos a traballar para que poidan vir, pero a capacidade que ten, que era a pregunta, a capacidade que ten é impresionante, dende o momento que unha vez que aquí hai pois 100 persoas, lóxicamente esas 100 persoas necesitan dormir, comer, almorzar, e iso é unha riqueza para a zona. E chegan de volta e contan, non? E tiran por outras que veñen detrás, así. Efectivamente. Nerea, como a min é de Santiago de Compostela, nós somos da meta, non? Imos presumir un pouco, somos da meta. Entón, claro, a veces, falábamos, mira, con Ava agora, non? Ás veces non valoras tanto cando todos os días tes a catedral diante de ti, non? É bo ir aos lugares, coñecer o que temos. Ti que agora vives en Madrid, sei que ademais estás moi ben sellada pois a ecoloxía, non? A demandar os espacios naturais, e supoño que tamén lugares como este, non? Sí, absolutamente. Somos picheleiras de raíz, pero eu teño que decir que falaba outro día contigo, para min é como formar parte desa meta. Non por eso nunca deixei de valorar a catedral, nin cada pedra, porque hai algo nesas pedras, nesas calle das Casas Reais, nesa praza das Praterías, en calquer oco podes sentarte a reflexionar, a parar, a mirar a catedral, que é como unha película surrealista. Eu sempre o valorei moitísimo, e agora que estou fora, que levo 14 anos, é unha barbaridade o que valoro. Cada vez que prendo un avión ou un tren, para min é facer o camiño. Tenho que facer un pouco máis rápido, pero para min é facer o camiño. Sempre respiro, e cando vexo, entro en Galicia, cando veño en coche, xa no Padornelo, que non é Galicia, xa antes do Padornelo. Eu digo, isto é Galicia. Puxeron aí a fronteira, pero isto xa emerxe. Empezo a ver a choiva, a auga, eu penso que é unha maravilla. Pues comparto ese sentimento, é absolutamente real o de ser parte, non, do camiño, ser parte da meta que falábamos, non? Sí, é certo. Susana, falando de rural, non? Claro, as mulleres do rural teñeno un pouco máis complicado moitas veces, non? Sei que vos traballades tamén pois para poder empoderalas, é bo que haxa xente no rural, pero non poden ser moito máis complicado para elas, senón ninguén quedaría aí, non? Como se está traballando nese sentido? Pois, efectivamente, estamos intentando en todas as líneas que temos de favorecer precisamente e de primar as mulleres que emprenden no ámbito rural. Hoxe temos grandes mulleres aquí, pero dúas delas emprenderon no rural, non? E son un exemplo, creo, impresionante e un orgullo para toda Galicia, como é Iria e como é Elena,
porque dende o rural, ademais, recuperaron e tiran por dous emprendementos, por dúas modalidades de traballo que se non fora por elas, pois incluso chegarían a desaparecer, non? A pesar de que temos, por exemplo, no ámbito da viticultura, somos un referente xa a nivel nacional e internacional, pero é certo que sí que fai falta xente moza e a visión da muller é moi importante. Eu creo moito nos equipos mixtos e por eso no medio rural sí que é certo que está habendo un gran emprendemento feminino, non? E ademais con unha gran resiliencia nos momentos de crisis, no momento da COVID, que foi unha situación tremenda para toda a sociedade a nivel mundial, se viu que efectivamente no ámbito rural incluso se emprendeu por parte de mulleres en ámbitos complexos e difíciles. Nada, cando comezou, vouche facer unha pregunta que xa che fixen hai tempo, pero cando comezou o Xacobeo Peregrinas, non, na primeira edición, falábamos de como viría o verán, de que se lle podía decir a xente do turismo. Mudou bastante a situación, non? Cruzamos os dedos, pero a vacinación notase. A xente é responsable, non só a vacinación, é como nos comportamos todos, non? Que podemos esperar de cara aos próximos meses para o turismo? Bueno, pois acabamos de chegar de Fitur. En Fitur, precisamente, o que tiñamos é pois un exemplo do que é Galicia co camiño como eixo vertebrador. Transcurríamos polo camiño unha vez que chegábamos á meta da peregrinación que era Santiago de Compostela, pero atravesando por distintos patrimonios e poñíamos pois todas as variantes do camiño e despois esas emocións que se sinten unha vez que xa levas 2 días, 3 días, que te atopas con un, con outro, con moitísimas persoas e que te atopas contigo mesmo, non? A partir de aí, unha vez que levantamos o telón da cúpula no final en este Fitur, pois descubríamos Galicia. O noso stand, si sinceramente vai a suceder o mesmo que pasou no stand de Fitur con respecto ao resto dos stands das comunidades autónomas, coa actividade que tiñamos, que cada media hora estaba cheo de presentacións e que había moitísima xente, sempre, por suposto, respetando a distancia de seguridade e as condicións, pois todo indica que a ilusión que está a transmitir Galicia, sinceramente, é, pois, un fiel reflexo do que pode suceder na tempada estival. Si me permites falar do bono tarxeta turística, o día que o puxemos en marcha foron 129.000 persoas as que quixeron pois dunha maneira entusiasta obter ese bono tarxeta turística para disfrutar de Galicia, o que nos indica un termómetro perfecto de que estamos querendo sair e, por suposto, respetando sempre. Claro, pero a reserva, e polo que di o sector, pois as reservas tanto de xuño, xullo, xa son moi boas. Esperemos que todo siga así, que a vacinación siga avanzando. De todas as maneiras, eu creo que sí, que xa somos responsables, mantemos a distancia de seguridade e agora xa se ve que, bueno, coa apertura, polo menos para o Camiño de Santiago, deses peches perimetrais, pois xa permite o transcurso dunha comunidade a outra para chegar á meta de peregrinación. Pois que gañas hai xa de ver ese movimento polo camiño e por todas partes. Grazas ás dúas por estar con nós. Imos recibir as nosas convidadas para conversar. Susana López Abella, moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Nava Castro, moitísimas grazas. Vou vos pedir que nos acompañedes para escoitar o resto da conversa e mentres, Nerea Tiqueda, e mentres o que imos facer é darlle paso a un vídeo que nos fala do camiño, fálanos da meta, pero ollo, porque a meta nese vídeo non é Santiago, a meta é o camiño. É um caminho pessoal e espiritual também, de introspecção. Y en tú y empecé el camino. Voy pensando en mí, en mi día a día. Entonces, hablando con dos amigas que tengo aquí, que dijeron que a ellos les encantaba la idea también, pues dijimos, pues vamos a hacerlo. Emoción, alegría, belleza por el entorno. El objetivo es más el camino que el Santiago de Compostela. Bueno, yo por mi parte, porque tenía muchísimas ganas, era una asignatura pendiente que tenía. Y
diga, oye, vamos a hacer el camino, el portugués. Y ahí nada, aquí estamos. É sempre muito emocionante, cada caminho é um caminho, por mais que você o faça várias vezes. Eu sinto que eu estou em casa. Eu me identifico tanto com esse caminho que eu sinto como se estivesse em casa. Vistas es increíble, el camino también, muy, muy bonito. Y cada noche estamos en diferentes sitios, en diferentes hoteles, casas rurales. Es una experiencia muy buena. O que realmente a xente sinte no momento que camiña na nosa terra é o trato da xente. Se sinten ben queridos e despois o resto, pois camiño é camiño. Also das sind viele interessante Gedanken, die man dabei sammelt durch das Gehen und auf viele neue Ideen, auf die man kommt. Ganz einfach eine interessante Erfahrung. E o caminhar, ter um objetivo de chegar à Catedral de Santiago é muito bom. Não tenho palavras para explicar isso. Isso é um sentimento, é uma coisa que se vive no caminho e que se sente caminhando. È una grandissima soddisfazione che ricompensa lo sforzo di questi giorni. Wie wenn du daheim in die Wohnung reinlaufst. Es ist mega cool. Es ist, fühlt sich an, wie wenn du einfach ins Heim kommst. I had the calling, some people say. I booked a flight in June and here I am. Das ist einfach unglaublich. Man kann das hier nicht so richtig beschreiben, würde ich sagen. Das ist einfach... Man kann es nicht beschreiben, wenn man es nicht gemacht hat. Llegar es una pasada, pero todos los años cada vez más. Si te gusta, cada vez más. It was emotional and to see a lot of faces that I recognize from my journey. So it has just been amazing, all of it. Perché ho fatto un'esperienza veramente incredibile, forte, per i chilometri percorsi e per quello che ho sentito quando sono arrivato qui. Everybody's so happy and it's really nice, like, to see the happiness, the people like hugging, crying, and it's just really in a good atmosphere. It's exciting. I see so many people and to make me so exciting. Somehow I feel a little bit sad. I have to go home. I want to keep continuing. A meta é o camiño, como di ese vídeo, é de camiños vitais e camiños que levan a Compostela, falaremos hoxe. Temos aquí xa pois unha serie de xente que nos acompaña, non moita aínda, xa saben que os aforos son os que son de momento, pero sí que hai pois familia das nosas convidadas, amigos, o alcalde, grazas alcalde por estar aquí tamén hoxe connosco, e imos saudar xa a estas tres mulleres que máis diversas non podían ser. Unha é do cine, outra é da artesanía e a outra é do mundo da viticultura. Pódolles asegurar que teñen moito as tres que falar. Bueno, antes saudei a Nerea, pero ímola saudar ben saudada, non como antes así con dúas palabras. Nerea Barros, xa dixen que é actriz e que é directora, tamén produtora de cine. Naceu en Santiago de Compostela, na Meta. Acabamos de vela hai nada nesa premiada A Illa das Mentiras.
Pero outra illa, la Isla Mínima, deulle o Goya a mellor actriz revelación que todas aplaudimos aquel día e moito dende casa, Nerea. Nos últimos anos fixo outras cousas sorprendentes no mundo audiovisual, dende producir, pois ata facer case de todo nun documental do cineasta argentino Errancín que se chama Morir para contar, que lle recomendo moitísimo, que está absolutamente agora outra vez de actualidade, porque un dos reporteiros que fala, dous dos reporteiros que fai efectivamente, Roberto Fraile e David Beriain son as dúas persoas asasinadas hai uns días en Burkina Faso. Despois comentaremos iso. Vímola dirixir tamén recentemente a súa primeira película que se chama Memoria. Vímola nos momentos máis duros da COVID gravar un documental que se chama 2020 e a raíz dese documental ser enfermeira voluntaria nos peores tempos do confinamento. Esa é Nerea Barros. Grazas por estar, Nerea. Gracias a ti. Está tamén conosco Iria Otero, que é farmacéutica. Iria, un día o viño cruzouse no seu camiño, dito sexa da mellor das maneiras, licenciouse en enoloxía e ten un doutoramento tamén en viticultura. Comezou traballando nas adegas do norte de España, con viños de Navarra e de La Rioja. Despois volveu a Galicia a traballar en adegas galegas e no ano 2015 decidiu montar o seu propio proxecto de elaboración de viños e unha consultoría tamén para outras adegas. Ela, que era urbanita, foi a vivir a Leiro, instalouse ali, dende ali produce viños ecolóxicos que, miran de parte deles, véndense fora de Galicia. Hoxe está connosco e traenos un viño, non? Pues sí, efectivamente, que ia traerse, non? Traenos un viño, despois falarnos del. Elena Ferro é a terceira das nosas convidadas. Elena Ferro é un nome, pero tamén é unha marca. E son modernísimos zocos nos pés da máis diversa xente. Saíu da tradición que controla a perfección para converterse nun referente empresarial, artesanal e como muller emprendedora e loitadora. Dende un oficio que algúns podríamos pensar que estaba aniquilado polos novos tempos, pero demostrou que non era así. Hai pouco recibiu o máis importante galardón deste país, que é o Premio Nacional de Artesanía por toda a súa traxectoria, ou, como dixo o xurado, por unha obra consolidada. Segue inventando, segue deseñando, loitando contra crises multinacionais e pandemias, e ten o taller cheo de mulleres, ou non? Cheguiño de mulleres. Que tal, Elena? Bueno, pois aquí estamos as 4 para... É unha maravilla tervos para falar un chisquiño con vos. Eu outro día falaba con Iria e decíalle, Iria, non son consciente, igual é cousa miña, de ver moitas mulleres no mundo do viño, pero si as hai, o que pasa é que ao mellor non están por diante, non? Sí, a ver, somos un país de producción primaria e como ben sabedes todos, a emigración aquí causou moitas baixas, principalmente masculinas, durante moitos anos. Entón, quen levaba esa explotación? Sempre as mulleres, tanto as explotacións vitivinícolas como a gandería, a agricultura en xeral, incluso a pesca de baixura, de altura, solía levar os homes, pero o máis que o é a muller. Entón, a muller sempre estivo vencellada ao campo. E sempre, de feito, a maior parte da mano de obra que seguimos atopando agora mesmo no rural é mano de obra feminina. O que pasa é que as explotacións non estaban ao seu nome. Entón, aínda que estaban totalmente vencelladas, que teñan un trabajo, unha labor todo o día dedicada pues eso, a subsistencia ás veces e outras veces incluso para comerciar, cando os argueiros marchaban para Santiago, pues moitos dos viños estaban feitos por mulleres, sobre todo na parte do agro. Pero as explotacións estaban sempre a nome do pai, do marido, incluso do fillo ou do xenro, antes que delas. E agora temos a sorte de que, bueno, xa estamos visualizándonos un pouquiño máis e agora podemos ter casos como o meu, que a miña bodega se chama como a min, Iria Otero, non lle puxen nombre da adega. O tema é, pois, eso, tamén reivindicar, eu son a que fago viño, eu son a que fai todo, pois, por que non poñerlle o meu nome? É tanto que sí. Pasa un pouco tamén nos zocos, non? Ou no tema... Sí, eu criei-me nunha casa de mulleres, chea de mulleres, e, sin embargo, sempre foi a casa do zoqueiro, non? Que meu pai, claro, tamén é zoqueiro, pero miña tía Agripina tamén era zoqueira, sin embargo, era a irmá do zoqueiro, sabes? Entón, un pouco o mesmo que no teu caso. E bueno,
agora pois tamén o noso proxecto pois leva o meu nome, aínda que traballo nun taller que sigue estando cheo de mulleres. Claro, pero está ben visibilizar incluso no nome, non? É algo importante. Eu son familia de xastres que pasa o mesmo. No taller había mulleres, pero era o xastre, non? O xastre de Pitelos en Compostela. E no cine, Nerea, canto tempo con ese eslogan de máis mulleres, non? Máis mulleres na dirección, e máis mulleres en papéis a certas idades, que parece que desaparecen, non? Sí, bueno, no caso do cine é un caso complexo. Por un lado, as actrices, bueno, hai unha realidade que todos vemos cotidianamente cando prendemos a tele e vemos unha serie, unha película. Estamos acostumándonos e acostumados a ver homes de 60 anos con mulleres de 20, como a súa parella habitual, ou de 30, non? Pero eso é unha cousa que debemos subsanar canto antes, sinceramente, non? Logo, por outro lado, está tamén que o faltar mulleres en guión, ao final, os que fan os guións son os homes, e non é por mal, non é que os homes sexan malos, simplemente que cada un escribe do que coñece. É lóxico. Se houvese máis mulleres e houvese máis mistura, ao final atópanse personaxes moito máis complexos de muller. Eu sempre dicía, home, que ganas, non? De non ser mulleres, o sea, muller, filla, moza, amante ou tal, sino no caso de Illas Mentiras, primeiro que unha historia apasionante, non? Increíble, dunhas mulleres que foron soterradas, dunha historia alucinante e dunhas mulleres moi complexas, moi diferentes, que non te esperas, que non esperas nin coñeces, non? Penso que iso é moi importante e todo o rato máis mulleres continuamente na produción, falta moito. Na dirección, non? Levando os presupostos grandes tamén, claro, efectivamente. Efectivamente, sí. Imos falar de emprendemento. Iria, ti por que te meteches a montar unha adega? Que me mandou a mí meterme Quen te mandou a ti? Pois falamos aí un momentiño, Nerea, Elena Meiseu, de que ás veces non é que te fagas algo, é que xa és algo. Eu antes era farmacéutica, efectivamente. Encantoume a miña carreira, encantoume estudiarla, pero non me vía como farmacéutica. Eso que traballei en investigación, traballei en farmacia de calle, en hospitais, era consciente de que en algún momento tiña que facer un cambio de vida porque non me vía xubilándome nese mesmo traballo. E, sen embargo, no momento que pensei no viño, xa me tiraba moito, pero no momento que empecé a estudiar, foi o primeiro día xa dixen isto meu. E aparte, bueno, eu son de mai emprendedora tamén. A miña nai era unha muller que xa está xubilada, pero segue sendo unha emprendedora nata. E o meu pai non, o meu pai era funcionario, profesor de matemáticas. Ela era que sempre tiña as ideas. E iso, das tres irmás que somos 3 mulleres tamén, eu teño unha familia moi feminina, eu son a que máis o sacou. Entón, sempre tive moi claro que en algún momento, primeiro tiña que formarme, primeiro tiña que traballar con outra xente, pero en algún momento ia ter o meu propio negocio, e visualizar o que tiña na miña cabeza. Entón, foi moito máis orgánico do que parece realmente. Fas viños do Ribeiro. Fago viños en moitas zonas, pero a bodega está situada no Ribeiro, que é onde facemos a maior parte dos viños. Sí. Porque dicíasme outro día aquí, como ver 2 kilómetros xa cambia de viño, non? Podes cambiar de uva. Claro, nos, traballei en moitas zonas, nos vivíamos en Vigo hasta hai 3 anos que nos voltamos rurais, cando compramos a bodega do Ribeiro, que de feito quero dicilo porque é unha cosa, está aquí Susana, foi, entre outras cousas, gracias a unha subvención en Mega, unha subvención para mulleres emprendedoras, e me axudou moito a dar o paso e comprar a adega. Decatámonos de que realmente os rapaces os tiñamos na cidade, nos vivíamos no campo todo o día, porque a miña parella, o meu home agora é viticultor. Cambiou de vida para seguirme a min, que normalmente é o contrario. Entón, agora está totalmente vencellado a bodega, pero eu son a xefa. Que iso a xente lle cuesta moito entenderlo, pero é así. Entón, marchamos a vivir allí a Leiro cos pequenos e tal, pero realmente nós estábamos en Vigo, facíamos vino ás Rías Baixas, facíamos vino a Ribeira Sacra, pero eu sempre souben que o Ribeiro era o sitio onde me quería vencellar, onde quería poñer a miña bodega precisamente por eso, porque ti tes unha variabilidade de variedades, diferentes castes, diferentes solos, orientacións, actitudes que te permite facer viños moi diferentes en moi pouco espacio. Temos aquí na mesa 2 zocos subidos á mesa e non hai máis que velos para saber de quen son, non? Ti ves estos zocos e sabes que son de Elena Ferro. Facer unha marca
pero tan clara, non? Ou seja, ver o zoco e saber que é teu, como naceu ese momento? Sei que faz máis cousas, pero o do zoco foi o que realmente te fixo conocerte en todas partes, non? Para min xa foi máis fácil, non foi como mellor no teu caso, porque a min xa criaime entre zocos. A miña familia, meu avó xa era zoqueiro e, como dicía antes, miña tía Agripina e meu pai tamén. Entón, eu xa me criei entre eles e xa sempre foi a miña paixón, sempre foi o que máis me gustou, estar no taller con eles e así. Pero esa idea, o sea, eso de facer algo distinto, moderno, que pode levar calquera que son actuais... Claro. Bueno, vivín a decadencia tamén do oficio. Finais dos anos 70, 80, bueno, ata fai pouquiño, non? Entón, pois, pensaba que un calzado que protexeu a tanta xente non do frío e da auga, a todos os labregos e labregas, pois que era unha pena que desaparecese, porque xa case non quedaba ninguén que os fixera. E a mediados dos anos 90, pois empecé a facer cambios no zoco tradicional ata chegar pois a isto, non? E a partir do ano 2010 foi cando empezou a encaixar. E despois o boca a boca da xente e as redes sociais, que tamén iso nos axudou moito a facer marca, non? A que a xente recoñecese a nosa marca. Tese a imitadores, non? Sí, bueno, no, eu digo que xa hai máis talleres que fan zocos e iso, pois, bueno, para min é unha honra, porque cando pasa iso é porque algo está funcionando. E iso, pasar de que un oficio que estaba a piques de morrer a que se reviva, pois eso é o máis grande que puiden facer. Bueno, coñeceseche polos zocos principalmente, pero vos facedes moitas máis cousas ali no taller. Bolsos, de todo. Sí, marroquinería, porque neses anos tan difíciles, pois o taller vivía da marroquinería, non? Que empezamos a traballar o coiro, a eso a facer bolsos, cintos, pulseiras, monedeiros, sin deixar nunca de facer os zocos, pero o que vendíamos pois era esa parte, sempre en feiras, feiras de artesanía, gastronómicas, mercados, de todo. As fins de semana, sempre por toda Galiza, pois vendendo. Pola semana no taller e o fin de semana por fora. Sen descanso. Sí. Dende marzo ata outubro, pois así, sen parar. Bueno, grazas á marroquinería, pois mantivemos sempre o taller aberto. E Nerea estaba ela tan tranquila co seu Goya, pero non dixo, vou dirixir unha película que non é cousa... Como é? Contanos a historia de Memoria. Acabas de rematala, porque de montala e está por festivais xa, non? Sí, acaba de está recén saída do forno e agora pois acabo de mandala a Cans. Estou aí con Cans, Locarno, bueno, oxalá teña o seu oco. Levaba moito tempo, eu son actriz, nacín actriz, non hai volta. Nancín, xusto, comecei traballando con el como produtora, axudando tamén na dirección, levaba a segunda unidade en 2020. Xa dende sempre me dixo, tes que dirixir. É unha parte que eu tiña, que precisaba contar as miñas propias historias, falar de cousas que me rondan, e as únicas canles que teño son as canles que utilizo como actriz, de alguna forma. Entón, bueno, dáballe moitas voltas ao cambio climático, os avós, as persoas maiores, que para min son o máis importante que temos para non perder o legado, para non perder a memoria, unha memoria que nos vai a facer entender onde estamos e quenes somos. Cheguei a Memoria, que é unha historia dun avó e o legado a súa neta, un avó que era pescador dun mar que xa desapareceu, que é o mar de Aral, e unha neta que naceu nun deserto e quere entender que era ese mar, non? E iso é Memoria. Está nos festivais, ainda non podemos vela, non está estreada, non? Falta un poquinho. Remataches de rodala antes, xustiño, da pandemia. Na pandemia collestes a furgoneta, marchastes para Tarifa, e cando estabades en Tarifa, medio a salvo, dixestes, volvemos para Madrid, porque está pasando algo moi gordo, non? E sacastes a cámara para facer un documental. Sí, efectivamente, xustamente. Teño que dicir unha frase que é un pouco burda, pero que tive unha flor no cu, porque de verdad
que só tiña ese momento, sabedes que é moi difícil gravar, que costa unha pasta todo. Marchei cunha cámara increíble pro medio de Uzbequistán, 4 avións, 6 horas en coche, falaban cara cal paquistaní, o sea, tiña un fixer, unha directora de foto, foi moi complexo, saquei no adiante, xusto no límite. Cheguei cunha semana antes da alerta, marchamos porque en Madrid estaba todo o mundo desbocado e eu como enfermeira, como a parte da miña parte sanitaria, decíame todo o mundo fora de España estaba con mascarillas, había algo extraño. Voltamos porque non había outra, o sea, había que contar algo que sentíamos aquí que iba a cambiar, algo que estaba pasando que iba a cambiar, e efectivamente, botámonos á rúa con moitísimo medo dende o primeiro día, con moitísimo medo. Todos os días cagados, de verdad, de medo, e Madrid, que é unha gran cidade chea de vida, converteuse nun apocalipsis absoluta. Solamente había funerarias, ambulancias, exército, policía, moi terrible, a verdade, pero había que contalo. Había que contalo. Hai historias, cando coñeces xente que o viviu, eu coñecín xente que lle entregaron aos pais que non puderon despedilos pois nun tarriño, non? Eso é absolutamente impresionante. E por que volviches de enfermeira, Nerea? Porque rodando, eu levaba a segunda unidade, estive en IFEMA, estive en varios, levaba varias cousas, unha das cousas que gravaba eran as residencias, e vin o que estaba pasando cos nosos avós, si, as residencias de maiores, e non podía dormir polas noites, estaba chea de raiva, de cabreada, sin entender que pasaba, e dicía, bueno, pois deixa de tanta historia e ponte a currar. Entonces rodaba pola mañá e polas tardes iba a traballar, e foi moi duro, sí, foi moi duro, e a vez foi un cambio tamén na miña cabeza e na miña vida para sempre. As dúas, como vivistes o da pandemia? Eu supoño que como todo o mundo, o primeiro con moito medo, despois con moita... Eu creo que o primeiro non o creíamos, despois nos vimos involucrados e todo empezou lento, parecía que ia ser por pouco tempo, de repente foi todo moi claustrofóbico, e a partir desde aí, pois, con esperanza, pero unha esperanza que, bueno, que cada pouquiño se nos acaba un pouco esa enerxía e tal. Tamén é certo que nós temos unha sorte, no meu caso, eu vivo nun pueblo pequeno. De estar no rural, efectivamente. Claro, nos hai 3 anos vivíamos en Vigo, se nos chega a tocar isto con 3 pequenos en Vigo, sería moito máis duro. Nos, ao final, temos un xardín, os pequenos poden moverse, non é tan cerrado, non é tan... Incluso eles, obviamente, sabían o que pasaba máis ou menos, pero tampouco tiñamos que contarles demais, porque non tiñan un contacto directo co exterior, prácticamente. Eu creo que o levamos, porque foi un día tras outro, vas levando, e agora somos máis conscientes de todo o que pasamos. No meu caso, igual, eu tamén estaba na aldea, entón foi máis levadeiro, non? Pola liberdade de poder estar fora e así. E o taller, claro, parouse completamente, e foron un par de meses, sobre todo os 2 primeiros, pois, claro, con un cambio terrible, non? Pero, bueno, eu son optimista, entón sempre penso, bueno, isto vai a mellorar, e así eu creo que grazas a iso, pois, fomos pouco a pouco tamén abrindo novos camiños e saindo adiante. A nos o que nos salvou foi pois a venta online, que xa tiñamos. Mira. Xa porque xa tiñades andado un pouco de camiño, non? Porque hai a quen pillou un pouco descolocado, claro. Sí, e a nos iso foi o que nos axudou a manter pois nos meses máis difíciles o taller aberto. E que ven por aí unhas cestas de picnic, non sei se xa sacaches, eu vin unha na Fundación Artesanía de Galicia. Sí, non? Estamos sempre facendo cousas novas ou intentamos adaptarnos tamén á situación, e agora pois temos que facer pequenas festas no campo. No campo, pois coa cesta. E aí pois sacamos unha cesta de picnic e a ver que tal. Imos traer a outra convidada ata aquí, quédanos lonxe, está tan lonxe que a temos que traer a través dun vídeo. Foi unha muller, é unha muller referente na investigación, por iso ten o premio María Josefa Wonenburger Planels, que, bueno, ten moitos máis, pero ese é un premio especial que lle queremos.
Falamos dunha viguesa que é astrofísica, enxeñeira principal de sistemas do Centro Espacial Goddard da NASA. Ela é a encargada de parte dos instrumentos do telescopio espacial James Webb. Ese telescopio vai ser o sustituto do que todos coñecemos, o Hubble. O Hubble xa ten 26 anos orbitando, entón, bueno, pois está un pouco maior, ímolo sustituir pronto. Un deses instrumentos que controla esta muller é un instrumento de guía responsable da orientación e a estabilidade do observatorio. Tamén está encargada das operacións dos instrumentos do James Webb despois do seu lanzamento. Para que se fan unha idea, este telescopio é moito máis grande e moito máis complexo. Se o Hubble estaba orbitando a 600 kilómetros da Terra, este vai orbitar a 1.500.000 kilómetros. Que quere decir iso? Pois que cando estea lanzado non se poderán facer modificacións nin reparacións. Por iso é tan importante que todos eses instrumentos funcionen ben. O día do lanzamento mudou varias veces, con moito disgusto da nosa convidada, pero por fin parece que vai ser o 31 de outubro. Nese día, as axencias espaciais europea, canadense e estadounidense conxuntamente na Guayana Francesa van lanzar ao espacio o novo gran telescopio mundial. Bueno, pois quero presentarlles a esa galega que sobre todo está sempre que se chama desde Galicia. Chamámola, e aquí está, Begoña Vila Costas. Chámome Begoña Vila, sou astrofísica e traballo de enxeñera de sistemas na NASA, nestos momentos no telescopio espacial James Webb. Eu non tiven a oportunidade de facer o camiño ata agora, inda que é algo que sí que penso que me gustaría facer. E, de feito, sale a menudo na conversación con amigos e con compañeiros de traballo, incluso no estranxeiro, que eles o fixeron ou que tamén están pensando en facelo no futuro. Penso que é un logro físico e espiritual increíble e que sería unha experiencia inolvidable. Eu tuven a sorte de facer os primeiros anos da miña carreira en Santiago de Compostela e puden vivir nesa ciudad tan entrañable e tamén visitar a menudo a catedral, ver os botafumeiros e mirar moitos peregrinos que chegaban ao final do seu camiño. Gústame moito a idea da Xacobea Peregrina e penso que é especial conocer un pouquiño máis partes deste camiño a man de mulleres tan interesantes. Séntome moi honrada de formar unha pequeniña parte neste proxecto. Begoña é unha muller fascinante que xa se decimos sempre que se chama, ela está pros galegos. E mentres Begoña saía no vídeo, pois marchou Iria para ir atrás a buscar o seu viño. Hola, Iria. Hola a todos. Que nos traes? A ver, estamos encantadas. Bueno, pois, contovos un pouquiño. Como comentaches, facemos viños intentando que sexan todos sustibles posible. Temos moito que aprender do campo e queremos respetar toda a nosa contorno o máximo que podemos. Por iso facemos sempre viños de castes locales, intentando facer mínima intervención tanto en viña como en bodega e facendo viños como antes. Realmente a idea é que sexan viños que recordan un pouco o viño que se facía nas casas dos avós. Nos temos, digamos, uns viños de casa, que son o que chamamos a Seara, que é o que vamos probar hoxe, que é un viño de mezcla de todas as castes tradicionais do Ribeiro, pois Treixadura, Godello, Torrontés, Loureiro, Lado, un pouco de todo. E se fai en depósitos de cemento, que antiguamente se utilizaban, durante o século XX, se utilizaron moito no Ribeiro, e, sen embargo, nos últimos anos, digamos que están un poquinho en desuso. Tamén usamos, por suposto, carballo, castiñeiro, pero eso solamente coas parcelas que nos parecen un poquinho máis especiais. Realmente este, digamos que como viño da casa, o viño de... Sí, do paisano, o viño de comer e beber e tomar cocido e gastronomía galega. A ver que vos parece. Unha das liñas que tes ti de viños leva nome de animais galegos, non? Sí, bueno, a Seara, se coñecedes esa palabra,
ten moitas acepcións. Realmente é como se fose un campo de cultivo, normalmente de millo ou de trigo, pero na zona do Ribeiro, ademais, tamén, bueno, é un pueblo do Caurel, un barrio de Vigo, pero na zona do Ribeiro, ademais, esas parcelas que a Igrexa alugaba aos veciños, que eles explotaban pois, facendo viño nunha parte, cereal na parte baixa, horta e tal, e dabanlle como pago á propia Igrexa. Entón, para nos, como é un viño de paisanos, de veciños, quixemos chamarle así. E despois, cando temos parcelas especiais, sempre intentamos voltar un pouco pois, esas verbas que están en desuso, son animais, o sea, nomes galegos de animais, como a sacabeira, que é a píntega, que se coñece máis como píntega, o teixugo, o cosco, que é como se chama o caracol na zona de Mondoñedo, e na Mariña, bubela, alacrán, sempre utilizamos nomes de animais que, ademais, non teñen moi boa fama, que para nós son moi importantes porque, ao final... Animais rabudos. Sí, que... Todos eses viños que me falas con nomes de animais galegos e tal, case todos son para fora. Nos producimos unas 20.000 botellas e temos un 70% de exportación. Pois é estupendo que leven nomes en galego, non? Sí. E nomes que despois van polo mundo. É un pouco complicado porque lexir os nomes ten que ser pronunciables en todas as linguas. Claro. Entón, por exemplo, o ñ e o x, o x foron dúas letras que intentamos evitar durante un tempo, pero logo nos dimos conta que é moi complicado facer promoción de palabras galegas sen utilizar, por lo menos, eso, pues, o x. Entón, dixo, tivo que levalo. Claro, para que non digan brexo, non? Por aí. Claro. Está riquísimo, Gracias. Tamén fas tintos, non? Sí, facemos... Que antes o Ribeiro era máis de branco, pero ahora xa... A ver, tradicionalmente o Ribeiro é unha zona de tintos. O que pasa é que no século XX, sobre todo despois da filoxera, moveuse moito hacia a elaboración de brancos. Pero se vos fixades nas parcelas, na maior parte das parcelas vellas, hai mistura de brancas e tintas. Nós tamén traballamos con castes locais, pois o Sousón, o Caíño, o Brancellao, que vos sonaran un pouco, e facemos pois o mesmo, viños con crianza en madeira normalmente, ou en formigón tamén, en cemento, pero, bueno, intentando manter, pois eso, esas variedades que estaban aí polos séculos. Gusta vos as dúas? Riquísimo. A mí moito. Xa o cataran antes, teño que confesalo. Sí, Eu non, pero elas dúas xa estiveran ali. É super delicado, verdad? Sí, fala como da casa, viño da casa, non sei que, non sei canto, logo próbalo e dices, Dios mío, este goteo, este cristal, é increíble, é dunha delicadeza. Unha pregunta, sempre se conta que o viño págase máis fora, non que en España. Non sei se pasa o mesmo coa artesanía. Bueno, eu creo que a día de hoxe estamos, bueno, a xente está empezando a valorar máis a artesanía que temos, non? Se o comparamos con fai 15 ou 20 anos, pois estamos nunha situación moito mellor, porque valora pois o feito a man e a historia que hai detrás das pezas que compran, non? Hai uns días o presidente do goberno falaba de que temos no futuro que comprar menos roupa, que consumir menos, non? O sea, esas ideas que hai tempo que se veñen escoitando, que se empezan a dicir, non? O sea, realmente estamos consumindo moito. Non é o tipo de consumo que temos, as cousas de tirar, non? A artesanía non é para tirar. Non, en este caso, cando a xente merca artesanía, é algo, pois por iso, eu creo que moito ten que ver a historia que hai detrás, entón non é unha prenda de usar e tirar, que ten pois un valor añadido que fai que esa peza se conserve durante moito máis tempo. Aparte de que as garantías que ten, pois de que vai a ser algo pois que non se vai a romper como moitas prendas que podemos comprar, e que non duran un ano. Que os 2 días non duran nada. Claro, efectivamente, é así. Quería falar contigo do que me impresionou morir para contar. Eu recomendolles moitísimo ese documental que fixeches con Erran Zin. Non sei se está en Netflix aínda, Nerea. Si está, verdade? É un documental que fala da vida dos reporteiros de guerra, porque el tamén o foi. Nerea aí fixo de todo. Eu creo que dende poñer un micro ata convencelo a el de que fixera o off, non? Fixo de absolutamente de todo. Pero é que aí pouquiño en Burkina Faso asasinaron, executaron a un xornalista e a un cámara que falaban nese documental. Eu cando escoitei a noticia, cando vin que estaba aí David Beriain,
lembrei a imaxen, lembrei no a él explicando a súa profesión con aquel fondo negro detrás e explicando como quedan tocados de por vida, como a xente non o comprende e por que volven e volven a esas zonas onde ninguén vai contar, non? Que bo traballo fixestes, Nerea? David, por exemplo, para min, nese documental e con todos os reporteiros, ese documental foi moi importante porque eu penso que descoñecemos moito. É tan importante o reporterismo de guerra e actual, de actualidade. Estamos perdendo a prensa, a boa prensa. As fake news cada vez, calquera pode falar de calquera cousa, creo que é super importante. David, para min, era un home extraordinario, que nese documental fala como un filósofo case, un home con moitísima cabeza, e de repente que un iba a pasar en Burkina Faso, era a última viaxe de David, non estaban facendo un reporterismo de guerra sempre é arriscado, porque David estivo e sempre é arriscado, pero estaban facendo películas para Movistar. O problema é que sempre estás en risco nesos lugares e non sabes onde chega. De feito, eu penso que ten que ver xa non cos furtivos, que tamén son peligrosísimos, sino porque están as células yihadistas nestos países e quixeron atracar e roubar ese arsenal de armas e de motos que tiñan, e eles tres, tanto o irlandés como Fraile David, estaban no medio. É durísimo. Eu a primeira vez que vin a David estaba coa súa muller e saltei nos brazos del coa mirada espantada de Hernán e da súa muller e del mesmo dicindo quen esta loca que ven aquí, porque amas a esta xente que dá a súa vida por informar a unha sociedade que necesita ser informada, Pamela. Traballou na Voz de Galicia, por certo, estivo en Galicia tamén, non? Ai, é importante que haxa xente que fai o que os demás non facemos, non? Que de xente que vai a contar a eses lugares. Bueno, quería falar con vos tamén de premios, porque sin desmerecernos a nós, Siria, non? Pero é que elas dúas teñen un Goya e un premio nacional, non? Entón, Elena, primeiro ela, o Goya, coller un Goya, que? Di que hai unha maldición, que despois non te contratan. É mentira. Ai, non sei. Eu non sei onde está a maldición, cal é o problema. Eu xa non sei que pensar. Eu penso que hai que loitar, e que todo unha loita, solamente hai que escoitalas a elas. Sí, é certo. Bueno, pero un premio axuda, Nerea, ou seja, ter un Goya ou ter un premio nacional, non? É unha visibilización con mayúscula. Home, veña, vamos para É un diante. subidón. Sí. Eu falo dentro dunha redacción, ou sea, cando ves que un Goya dunha persoa galega ou con premio nacional, o premio nacional Elena Ferro, todos, o premio nacional Elena Ferro, estábamos todos felices, como se fora un cacho noso, non? Iso de sentir pois de alguén que é próximo, sí, que é certo, non? O Premio Nacional de Artesanía, abrochar algunha portiña? Home, sempre abre portas, iso nunca as pecha. A min costoume uns días ou quizás unha semana darme conta, sabes, de iso, porque supoño que sempre que estás nominada, pois eso, a un premio ou a un Goya no teu caso, ou eu polo menos non contaba con el para nada. Entonces taponáronse os oídos, sabes, así como e quedei como se non fose conmigo a cousa. Foi, de feito, tiña que falar e casi non din falado, non? É un recoñecemento así, pois é estupendo para un taller de, bueno, para un taller de artesanía como o noso, pois é un empuxón, como dis ti, un empuxón moi grande, non? Porque se hai xente que ao mellor non cree en ti, pois iso é unha garantía, non? Bueno, falábamos de ser referente, que eu non sei, un ano di son un referente, levántanse pola mañá e di son un referente, non? Claro, pero sería terrible levantarse así. Pero sí que é certo que bueno, pois que haberá rapazas e rapaces que ven a xente da súa terra ou os que están ao carón ou tal triunfar e conseguir un premio nacional pois facendo uns tocos tradicionais e que saen do normal ou facendo, non, cine, co difícil que é. Esas cousas
cousas son moi Facendo importantes. os viños increíbles que están por aí polo estranxeiro. Xa digo sin desmerecernos a nós que non temos esos premios. Pero, a ver, tamén hai que recoñecer, cando se recoñece o traballo, tamén hai que elaborar o resto. Tanto que sí. Imos falar de futuro, porque, bueno, sempre hai que estar pensando en cousiñas novas, en proxectos, non? En que andades, en que andas ti, Iria? Eu ando, a ver, sempre ando argallando cousas, pero realmente sí é certo que ao final o confinamento e tal foi unha pequena parada de proxectos, entón agora que estou crecendo na bodega, facendo máis viño, asentándome ben onde estou. Gustaríanos facer algo de enoturismo máis adiante, pero bueno, eso implica pues, unha serie de reformas e tal que temos que empezar a traballar. O que fago son moitas colaboracións con compañeiros do viño. Fago o meu e cada vez que podo, pues, fago un viño a medias con máis xente. Entón, estou máis enfocada neso probablemente en asentarme ben onde estou neste momento. Xa daremos o seguinte paso. Hai colaboración entre as adegas? Nas adegas pequenas, sí. Non somos competencia, somos moi pequenos. É o contrario. De feito, a mirante parte dos meus importadores veñen de amigos que lle dame o teléfono, o contrario, eu cando me chama alguén, se eu teño un importador nun país, xa enseguida lle poño en contacto con outra persoa para que poda comprar. Ao final, canto máis viño pequeno, de pequeno elaborador, pois eso, artesán, orgánico e tal, xa no mundo, máis visualización tes ti tamén. Vai ben para todo o mundo. Mira, unha curiosidade, o ano da pandemia, non? O viño foi bo? Por lo menos temos bo viño do 20. Foi un año complicado, porque sí é certo que todos tivemos máis tempo para dedicarnos á viña a bodega, pero tamén tiñamos que facer moita viaxe a veces para atender determinadas viñas, entón houve bons viños, a ver, non foi unha colleita maravillosa, pero tampouco foi unha mala colleita, o 19 probablemente foi mellor, pero o que sí vamos notar é que hai moitas bodegas grandes que teñen moito viño aínda nas súas adegas. Os pequenos non tivemos problema, porque ao final se non vendes en Madrid, vendes en Singapur. Pero as grandes adegas teñen neste momento un problema de volume, de stock, e eso creo que se vai notar en negativo, porque eso vai facer que, non a nós, que nos xogamos en outra liga, pero vai baixar o precio do viño, e eso creo que é malo para todos. Ao final, se baixa o precio do viño, baixa o precio da uva, e o agricultor abandona o campo. Claro, efectivamente. Nerea, que proxectos hai por aí? Eu que estaba... Estabas co viño. Estaba co viño. Non sei, hai un montón de cousas. A verdade é que na pandemia non parei e eso é tamén maravilloso. Pasar por todo eso fíxome ter cada día máis claro que todos temos que frear, dedicarnos máis ao anterior. Eso, todo o que falan elas, a verdade é que é un estímulo brutal e estou con unha serie, peli ou serie, non sei o que vai a ser, que me gustaría moito dirixir sobre efectivamente a residencia como unha comedia, alta comedia, cunha traxedia natural. Creo que poucos coñecemos o que pasa dentro das residencias e o que son. Creo que para a nosa sociedade que consideramos avanzada, os vellos é unha cousa rota, unha cousa bella é unha cousa rota, o que xa non serve. E creo xusto que é o contrario. Creo que tenemos que comezar a entender a unhas persoas que son increíbles, que son con unha comicidade alucinante, que sempre están aquí agora, que se ríen de todo, que viven este momento e que nos teñen moitísimo que ensinar. E iso me gustaría facelo e, por suposto, tamén falando a través do cambio climático. Estou con obra de teatro con Cecilia Guesa e Carlos Bardén, estou con varios proxectos como actriz maravillosos que comezo agora mesmo a rodar. Bueno, aí ando. Escribindo un libro sobre gatos. Sí, escribindo un libro. Vasme facer competencia de escritora. Yo competencia de escritora, non muller, no. Eu son a loca dos gatos dos Simpsons. Non sei se vos acordades a muller esa cos pelos locos que tira gatos, que os lanza esa son que eu. Si o difícil de Nerea é pillala e traela a un sitio, non? Porque sempre tes un montón de cousas que facer, eso é o importante. Sí que aprendimos todo na pandemia, é certo, a valorar que se fai, que non se fai, a parar, non? E a ver o importante. Vistes a película Cuñados? Non sei se a vistes, non? Porque fala de viño, non? Que haxa viño, non? Nun filme é importante. Este está rodado no Ribeiro. Hai incluso unha botella que ten unha etiqueta falsa desa, non? Desa adega que sae.
Os escritores queremos que no cine e na televisión saian libros, xente lendo un libro, igual que están tomando unha caña ou bebendo un vino, que saquen, pois, por exemplo, por que non, artesanía, non? Que importante, canto hai que cambiar, non, o mundo do audiovisual a todos os niveis. Así que ti tocas temas importantes e eso sempre queda. Sempre queda, Nerea. E de futuro que? Pois aínda temos na recámara algún proxecto que non sacamos por isto que estamos vivindo. Porque non era tempo, non? Non, agora hai que esperar un pouquiño máis. Cousas novas que estamos facendo, como as cestas de picnic ou tamén... De madeira con coiro. Sí, madeira con coiro. Outro máis que temos agora para salir, para colaborar coa Fundación de Artesanía, para artesanía no prato, que se chama, que son as fundas para coitelos, para os cociñeiros, e así tamén non paramos, estamos tamén sempre pois aí pensando e dándolle voltas á cabeza. Non se pode parar, non? Efectivamente. E ademais, no caso, vos facedes un pouco de todo, non? Porque eu sei, non, Elena, igual levadas as redes que se fai, o produto, pero todo, absolutamente todo. Sí, casi... Eso, dende a materia prima ata o cliente, non? Artesanía, incluindo as redes. Sí. Empecé un pouco de broma, un pouco así, pero convirtiuse nun traballo moi importante para o noso taller, porque fainos chegar a moitísima xente, non? E o que empezou así un pouco xogando, pois foi unha ferramenta de traballo moi boa. E tanto que sí. Bueno, pois sodes tres referentes maravillosas, agradezovos moitísimo que esteades hoxe aquí. Nerea, moitas grazas. Placer, ti tamén eres o meu referente. Que saian todos os proxectos. Grazas, Iria. Gracias a vos. E grazas polo viño, ademais. Graciñas, Elena, por estar aquí. Tres mulleres encantadoras. Verán vostedes... O sitio, a verdade é que a min teme un pouco secuestrada a alma, non? Está cambiando a luz mentres falamos, é un sitio absolutamente fermosísimo. A conversa é estupenda, o lugar tamén. Queremos emprazalos a todos vostedes ao próximo Xacobeo Peregrinas. Se teñen ocasión, non deixen de visitar este lugar, non deixen de camiñar pola Vía da Prata, de chegar ata esta colexiata extraordinaria de Xunqueira de Ambía. Esa viaxe que levamos todos dentro, que facemos e que é importante non só por camiñar, senón por pensar. Se veñen polo camiño por esta Vía da Prata e se achegan a este lugar na porta principal, verán unha inscripción fundacional do templo e unha lenda que di así: esta iglesia fue fundada en la era de 1202, siendo el día 4 de las nonas de junio, que ven sendo o 2 de xuño. Cuando seas feliz, te guardarás de la adversidad. Así que sexan felices, gárdense das adversidades que están en forma de pandemia e verémonos no próximo Xacobeo Peregrinas, que será pois máis ou menos dentro dun mes. Que sexan moi felices. Ata entón. Camiña a Galicia. Camina a Galicia.